Ola, Sarela está de aniversario, pois cumple 20 anos. Eu vou dicir un pouco como coñecín a Sarela. Eu coñecín a Sarela a consecuencia dun accidente de tráfico que tuvo o meu fillo. Fai 14 anos cando nos cambiou a vida. Despois de meses no hospital, chegou o día que che din, bueno, hoxe damos xa alta, xa te podes ir pa a casa. Entonces aí empezan os medos. Eu dicíame, agora que? Canto me queda por facer? Pero entonces apareceu unha persona que me dixo, cando salas daqui do hospital, pásate por Sarela, a Asociación de Dano Cerebral Adquirido. Eu díxeme, que será Sarela? Pois eu non sabía nin que era o dano cerebral adquirido. Fomos a Sarela e os meus traballos fixéronse máis levadeiros, pois encontreime con profesionales encantadoras, unha xente que se nota que lle gustaba o seu traballo. Para nós Sarela foi o pilar moi importante. Bueno, quero lle dar as gracias a Sarela por todo o que fixo polo meu fillo e por nós, felicitalo por estes 20 anos e que sigan así de ben. Felicidades, Sarela. Sarela, gracias por estar aí. Y viva la vida, que son 2 días. ¡Yija! Estimada Sarela, aquí empezou todo. Cambiamos, melloramos, cambiamos para un edificio enorme, sí, pero este ofreceunos o máis importante que hai na vida, das persoas e sobre todo das persoas con algunha discapacidade, en este caso con dano cerebral adquirido. O importante é o contido, é o que se fai, non é a estrutura, non é o marco. En Sarela hai persoas que axudan a persoas. Sempre se seguirá facendo eso. Moitas felicidades, Sarela. Por causa do COVID non podemos celebrar. Chámame Sheila, realizo a limpeza do local dende o 2015 e ali en Sarela poden ver os mellores soldados. Usuarios valentes e loitadores e un equipo de traballadores que se supera cada día, facendo máis fácil a vida daqueles que un día se lles complicou. En Sarela podese ver unha grande familia e transmiten moita humildade e valores moi humanos. Noraboa, Sarela. Feliz aniversario. Ola, queremos agradecer e felicitar a Sarela por estes 20 anos de traballo, esforzo e superación. Gracias a todos os profesionais de Sarela por facer que a nosa vida sexa máis fácil de levar. Noraboa e a seguir así. Parabéns polo 20 aniversario do Centro Asistencial Sarela. Anxo Tarrío e máis eu estamos moi agradecidos porque nos recibichedes con entusiasmo nesta familia que xa constituímos todos os membros do Sarela. Non prefiro que vos fale agora Anxo Tarrío. Moitas grazas por todo e feliz Nadal. Queridos amigos, fago miñas as palabras que acaba de pronunciar a miña muller Blancana Roche, e podo engadir pola miña conta que as sesións ás que asistín, sesións terapéuticas, me resultan moi agradables, moi satisfactorias, porque atopo aí con persoas de exquisita amabilidade e persoas amigables que xa considero incorporadas ao meu elenco amistoso, ao meu elenco de amistades. Xa son
amigos que quero para sempre. Recibide os parabéns por estes anos de existencia do Centro Sarela e tamén parabéns e felicidades para os próximos Nadal. O próximo Nadal que a piques estivemos de perder por culpa deste odioso virus. Bueno, felicidades e bo Nadal da nosa parte. Eso.